Neste exato momento, enquanto você lê estas palavras, o universo está morrendo. Não em algum futuro distante e abstrato, agora. A cada segundo que passa, a energia disponível para criar estruturas, movimento e vida está se dissipando irreversivelmente. As estrelas que brilham no céu noturno estão queimando seu combustível nuclear, transformando matéria ordenada em radiação dispersa. As galáxias estão se afastando umas das outras, diluindo a densidade cósmica. E você, sentado aí, está participando ativamente desse processo. Cada batimento cardíaco, cada pensamento, cada respiração aumenta a entropia total do cosmos. A morte térmica do universo não é uma profecia apocalíptica. É física pura, inevitável como a gravidade. Em 1850, um físico alemão chamado Rudolf Clausius formulou a segunda lei da termodinâmica de uma maneira que mudaria para sempre nossa compreensão do destino cósmico. Trabajando na Universidade de Bonn, Clausius percebeu algo perturbador. En cualquier sistema fechado, a entropía sempre aumenta. Sempre. Sen exceções. Ele non estaba falando de máquinas a vapor ou experimentos de laboratorio. Estaba descrevendo unha lei fundamental que goberna absolutamente tudo. Desde unha xícara de café esfriando até o destino final de trillóns de galaxias. A entropía, esa medida de desorden e enerxía indisponível, crece inexorablemente. E se o universo é un sistema fechado, como toda evidencia suxere, entón há apenas un destino posível: a morte térmica absoluta. Mas o que exactamente significa a morte térmica? Imagine que você pudese acelerar o tempo e observar o cosmos pelos próximos 100 trillóns de anos. Primeiro, você vería as últimas estrelas masivas explodirem en supernovas espectaculares. Depois, as anás vermellas, esas estrelas pequenas e económicas que poden brillar por trillóns de anos, comezarían a se apagar unha por unha. As galaxias, antes espirais brillantes de billóns de sóis, se tornarían cemiterios escuros poboados por anás brancas frías, estrelas de néutrons silenciosas e buracos negros invisíveis. A temperatura media do universo, que hoxe é de aproximadamente 2,7 Kelvin acima do cero absoluto, continuaría caíndo, e caíndo, e caíndo. Agora veña a parte verdadeiramente asustadora. En 1974, Stephen Hawking, traballando na Universidade de Cambridge, descubriu que até os buracos negros, esas estruturas que parecían eternas e indestrutíveis, eventualmente evaporan. A través de un proceso cuántico bizarro que ocorre no horizonte de eventos, os buracos negros emiten radiación e perden masa. Un buraco negro con a masa do Sol levaría aproximadamente 10 elevado a 67 anos para evaporar completamente. Un buraco negro supermasivo, como o que existe no centro da Vía Láctea, levaría 10 elevado a 100 anos. Estes números son tão absurdamente grandes que desafían cualquier intuición humana. Para comparación, a idade actual do universo é apenas 13,8 billións de anos, ou aproximadamente 10 elevado a 10 anos. Mas espere, se até os buracos negros morren, o que sobra? A resposta é simultaneamente simples e aterrorizante: quase nada. En unha escala de tempo chamada de era degenerada, que comeza aproximadamente 100 trillóns de anos no futuro, o universo será dominado por obxetos estelares mortos flutuando en un vacío cada vez máis frío e escuro. Non haberá máis fusão nuclear. Non haberá máis luz de estrelas. A única fonte de enerxía será a ocasional colisão entre anás marróns ou anás brancas, eventos tan raros que poden levar 10 elevado a 20 anos para acontecer en unha galaxia inteira. E entón veña a era dos buracos negros, comezando aproximadamente en 10 elevado a 40 anos. Nesta época incomprensível, até mesmo a materia común terá decaído. Prótons, esas partículas que consideramos estáveis e eternas, poden non ser verdadeiramente inmortais. Algunhas teorías de grande unificación prevén que prótons ten unha media vida de aproximadamente 10 elevado a 36 anos. Se iso for verdade, entao en 10 elevado a 40 anos, até os restos de planetas, asteroides e estrelas mortas teránse desintegrado en radiación e partículas elementares. O universo será poboado apenas por buracos negros isolados, separados por distancias inimagináveis, evaporando lentamente a través da radiación Hawking. Mas a historia non termina aí. Existe algo aínda máis extraño e perturbador esperando no futuro distante. En 1998,
Dois grupos independentes de astrónomos, liderados por Saul Perlmutter no Laboratorio Nacional Lawrence Berkeley e por Brian Schmidt na Universidade Nacional Australiana, fixeron unha descoberta que xocou a comunidade científica. Eles estaban estudando supernovas tipo 1, explosóns estelares que funcionan como velas padrán para medir distancias cósmicas. O que encontraran contradice todas as expectativas. O universo non está apenas se expandindo, estáse expandindo cada vez máis rápido. Esa aceleración cósmica implica a existencia de algo chamado enerxía escura, unha forma misteriosa de enerxía que permella todo o espazo e exerce unha presión negativa, empurrando o universo para fora. A enerxía escura constitúe aproximadamente 68% de toda a enerxía do cosmos. E aquí está o detalle crucial. Ao contrario da materia e da radiación, que se dilúen a medida que o universo se expande, a densidade da enerxía escura permanece constante. Iso significa que, conforme o espazo crece, a cuantidade total de enerxía escura aumenta. E cuanto máis enerxía escura existe, máis rápido o universo se expande. É un ciclo de feedback positivo que nunca termina. O que iso significa para o destino final do cosmos? Existen varios escenarios posíveis, e todos son profundamente perturbadores. O cenario máis aceito actualmente é chamado de Big Freeze, ou morte térmica. Neste futuro, a expansión acelerada do universo eventualmente separará todas as estruturas gravitacionalmente ligadas. Primeiro, os aglomerados de galaxias se dispersarán. Depois, as propias galaxias se desintegrarán, con estrelas sendo exetadas para o vacío intergaláctico. Eventualmente, até sistemas planetarios poden ser destruídos pela expansión do espazo. Mas existe un cenario aínda máis dramático, chamado Big Rip, ou Grande Rasgão. Se a enerxía escura non for constante, mas aumentar en intensidade ao longo do tempo, entón a expansión acelerada pódese tornar tan violenta que literalmente rasgará o tecido do espazo-tempo. Primeiro, as galaxias serían despedazadas. Depois, os sistemas estelares. Depois, os planetas. Depois, as moléculas. E finalmente, en un momento apocalíptico final, até os átomos serían rasgados, con elétrons sendo arrancados de seus núcleos pela expansión do propio espazo. Cálculos suxeren que se ese escenario for real, o Big Rip podería acontecer en aproximadamente 22 billións de anos. Há tamén o escenario do Big Crunch, onde a expansión do universo eventualmente para e reverte, facendo con que tudo colapse de volta en un ponto singular de densidade infinita. Mas as observacións actuais da enerxía escura tornan ese escenario extremamente improbável. O universo parece destinado a se expandir para sempre, non a colapsar. E entón existe o escenario máis bizarro de todos, a morte por vacuo falso. A mecánica cuántica nos diz que o vacuo do espazo non é realmente vacío. É un mar fervillante de partículas virtuais que aparecen e desaparecen constantemente. Mas o vacuo que observamos pode non estar en seu estado de enerxía máis baixo posible. Pode ser un vacuo falso, metaestável, como unha bola equilibrada no topo de unha colina. Se iso for verdade, entón en algún momento, en algún lugar do universo, unha flutuación cuántica podería facer o vacuo decair para seu verdadeiro estado fundamental. Iso criaría unha bolla de vacuo verdadeiro que se expandiría a velocidade da luz, destruindo tudo en seu camiño. As leis da física dentro desa bolla serían completamente diferentes. Átomos non poderían existir. Estrelas non poderían se formar. A vida sería imposível. O físico Sidney Coleman, traballando na Universidade de Harvard nos anos 80, calculou as implicacións desa posibilidade. Ele descubriu que se o vacuo for falso, entón a probabilidade de decaimento aumenta con o tempo. Non podemos prever cuándo ou onde iso acontecerá. Pode ser amañá, pode ser en 10 elevado a 100 anos. Mas se acontecer, non haberá aviso. A bolla de destruición viaxaría a velocidade da luz, entón a veríamos, e seríamos aniquilados no mesmo instante. Coleman concluiu seu artigo com uma frase que se tornou famosa. Isso pode acontecer a qualquer momento, e não há absolutamente nada que possamos fazer a respeito. Mas vamos voltar ao cenário mais provável, a morte térmica gradual. Imagine o universo em 10 elevado a 100 anos. Todos os buracos negros evaporaram. Toda a matéria decaiu. O que resta é um oceano infinito de fótons de baixíssima energia, partículas elementares isoladas e talvez alguns elétrons e pósitrons vagando pelo vazio. A temperatura está infinitesimalmente próxima do zero absoluto. Não há gradientes de temperatura.
Não há diferenças de pressão. Não há energia disponível para fazer trabalho. O universo atingiu o equilíbrio termodinâmico perfeito. Neste estado, nada pode acontecer. Não há processos irreversíveis porque não há energia livre para impulsioná-los. O tempo, em certo sentido, perde o significado. Sem mudança, sem eventos, sem causa e efeito, o conceito de tempo se torna abstrato. O universo não está tecnicamente morto, porque morte implica un proceso, uma transición. O universo simplesmente existe en un estado de equilibrio eterno e inmutável. Mas aquí está onde a física encontra seus límites. En 1931, Kurt Gödel probou que cualquier sistema formal suficientemente complexo contén proposicións que non poden ser probadas ou refutadas dentro dese sistema. Esa incompletude fundamental pódese aplicar tamén á física. Existen preguntas sobre o destino final do universo que poden estar alén da capacidade de resposta da ciencia. Por exemplo, o que acontece con a información cando un buraco negro evapora completamente? Iso viola a mecánica cuántica, que diz que a información nunca pode ser destruída. Ese paradoxo, formulado por Stephen Hawking nos anos 70, aínda non ten solución consensual. E a outra questão profunda. Estamos realmente certos de que o universo é un sistema fechado? A segunda lei da termodinámica só garante aumento de entropía en sistemas fechados. Mas e se noso universo for apenas unha bolla en un multiverso infinito? E se houber fluxo de enerxía entre universos? E se a enerxía escura for na verdade un basamento de enerxía de outras dimensóns? Esas posibilidades son especulativas, mas non poden ser descartadas completamente. Entón, cando exactamente o universo vai morrer? A resposta depende de cual definición de morte usamos. Se morte significa o fin da formación estelar, entón iso acontecerá en aproximadamente 100 trillóns de anos. Se significa o fin de toda a estrutura complexa, entón talvez 10 elevado a 40 anos. Se significa a evaporación do último buraco negro, entón 10 elevado a 100 anos ou máis. E se significa o equilibrio termodinámico absoluto, entón posiblemente nunca, porque o universo pode continuarse expandindo e esfriando para sempre, asintóticamente se aproximando mas nunca alcanzando o cero absoluto. Mas há algo aínda máis perturbador nesa historia toda. A morte térmica non é apenas o destino do universo. É o destino de tudo que existe dentro dele, incluindo você, incluindo a humanidade, incluindo todas as civilizacións que posan surgir nos próximos trillóns de anos. Non importa cuá avanzada unha civilización se torne, non importa cuánta tecnoloxía desenvolva, ela non pode escapar da segunda lei da termodinámica. Toda computación requer enerxía. Todo pensamento requer gradientes de temperatura. Toda vida requer metabolismo, que é fundamentalmente un proceso de aumento de entropía. En 1979, Freeman Dyson, traballando no Instituto de Estudos Avanzados de Princeton, publicou un artigo extraordinario intitulado Tempo sen fin. Nele, Dyson explorou se unha civilización avanzada podería sobreviver indefinidamente en un universo en expansión e resfriamento. Ele propós que, a medida que a temperatura ambiente cai, unha civilización podería reducir súa tasa metabólica, entrando en períodos cada vez máis longos de hibernazán entre breves momentos de actividade. Teóricamente, iso permitiría que un número infinito de pensamentos fose procesado usando unha cuantidade finita de enerxía. Mas traballos posteriores mostraron que esa estrategia ten límites. Lawrence Krauss e Glenn Starkman, en 1999, demostraron que en un universo dominado por enerxía escura, o horizonte de eventos cósmico, a distancia máxima da cual a luz pode nos alcanzar, eventualmente encolle. Iso limita a cuantidade total de enerxía e información accesível a cualquier observador. Eventualmente, até mesmo unha civilización que hiberna non terá enerxía suficiente para continuar existindo. Entón estamos realmente condenados? Existe algunha escapatoria? Algúns físicos especularon sobre posibilidades extremamente exóticas. Talvez unha civilización suficientemente avanzada pudese criar un novo universo bebé a través do colapso controlado de materia en un buraco negro. Talvez pudese encontrar unha maneira de tunelizar para outro universo con leis físicas máis favoráveis. Talvez pudese manipular a enerxía escura ou descobrir unha fonte de enerxía que aínda non coñecemos. Mas todas esas ideas son altamente especulativas e poden violar principios fundamentais da física. A verdade desconfortável é que, con base en tudo que sabemos actualmente,
O universo teñe un fin. E ese fin é frío, escuro e absolutamente inevitável. Agora, você pode estar pensando, por que iso importa? Estamos falando de escalas de tempo tan absurdamente longas que son completamente irrelevantes para a vida humana. O Sol non vai se tornar unha xigante vermella por máis 5 billións de anos. A Vía Láctea non vai colidir con Andrómeda por máis 4 billións de anos. A última estrela non vai se apagar por 100 trillóns de anos. Eses números son tan grandes que perden cualquier significado práctico. Mas há algo profundamente importante en entender o destino final do cosmos. Iso nos forza a confrontar questões fundamentais sobre significado, propósito e nosa posición no universo. Se tudo está destinado a terminar en un vacío frío e sen vida, entón cual é o ponto de cualquier coisa? Por que construir civilizacións? Por que criar arte? Por que buscar coñecimento? Se o destino final é a obliteración completa, entón nada que facemos ten significado cósmico permanente. Ou ten. Tal vez o significado non precise ser eterno para ser real. Tal vez o valor de unha experiencia, de un pensamento, de unha vida, non dependa de súa duración, mas de súa cualidade. Unha sinfonía non perde seu valor porque eventualmente termina. Un pôr do sol non é menos belo porque dura apenas minutos. Tal vez o universo sexa o mesmo, precioso precisamente porque é temporario. Mas iso nos leva a outra questão perturbadora. Se o universo realmente termina en morte térmica, entón tudo que já aconteceu, tudo que já existiu, será completamente apagado. Non haberá rexistros, non haberá memorias, non haberá ninguén para lembrar que estrelas brillaron, que planetas orbitaron, que vida surxiu, que consciencia emerxiu. É como se nada diso tivese acontecido. A historia completa do cosmos, desde o Big Bang até a última partícula solitaria, será esquecida para sempre. A menos que non sexa. E aquí chegamos a unha das ideas máis extrañas e controversas da física moderna. A posibilidade de que o universo posa renacer. Algúns cosmólogos propuseron modelos cíclicos onde o universo pasa por ciclos infinitos de expansión e contrasión, ou onde novos universos brotan de buracos negros en universos anteriores. Neses modelos, a morte térmica non é o fin absoluto, mas apenas unha transición para un novo comezo. Roger Penrose, traballando na Universidade de Oxford, propós unha idea particularmente fascinante chamada cosmoloxía cíclica conforme. Segundo Penrose, cando o universo atinxe a morte térmica e todas as partículas masivas decaen, o conceito de escala perde o significado. Un universo infinitamente grande e vacío é matemáticamente equivalente a un ponto infinitesimalmente pequeno e denso. Por tanto, o fin de un éon cósmico pode ser o Big Bang do próximo. O universo sería eterno, pasando por ciclos infinitos de nacimento, evolución, morte e renacimento. Mas esas ideas son altamente especulativas e non há consenso científico sobre elas. A maioría dos cosmólogos acredita que o escenario máis probável é realmente a morte térmica irreversible. O universo nasceu en un momento de orde máxima, o Big Bang, e desde entón ten camiñado inexorabelmente en dirección á desorden máxima. Ese proceso é unidireccional e irreversible. E iso nos traz de volta ao momento presente. Ao agora, ao fato de que você está vivo, consciente, capaz de contemplar esas questões. Você existe en un momento extraordinariamente especial na historia cósmica. As estrelas aínda brillan, os planetas aínda orbitan, a vida aínda florece, a consciencia aínda emerxe. Iso non vai durar para sempre. Na verdade, na escala de tempo cósmica é un piscar de ollos. Un momento fugaz de complexidade e beleza en un océano de eternidade vacía. Entón, o que facemos con esa información? Como vivemos sabendo que tudo está destinado a terminar? Tal vez a resposta sexa simplesmente apreciar a improbabilidade e a preciosidade deste momento. Você é feito de átomos forxados no corazón de estrelas que explodiron billóns de anos atrás. Você é o universo se tornando consciente de sí mesmo. Você é un padrón temporario de materia e enerxía que por un breve momento pode pensar, sentir, amar, criar, cuestionar. E tal vez iso sexa suficiente. Tal vez o significado non precise ser eterno. Tal vez sexa suficiente que, por un momento infinitesimal na historia cósmica, a materia se organizou de unha forma tan complexa e improbável que pode contemplar seu propio destino. Que pode facer preguntas sobre o inicio e o fin de tudo. Que pode sentir admiración diante da vastidão e do misterio do cosmos.
Mas aínda há tanto que non sabemos. Tanto que talvez nunca saibamos. A enerxía escura foi descoberta por accidente. No final dos anos 90, 2 grupos de astrónomos estaban facendo algo aparentemente simples: medir a taxa de desaceleración do universo. Todos esperaban que a expansión cósmica estivese diminuindo, freada pela atrasación gravitacional de toda a materia existente. Era apenas unha questón de cuánto. Saul Perlmutter, liderando o proxecto de cosmoloxía supernova no Laboratorio Nacional Lawrence Berkeley, pasou anos desenvolvendo técnicas para detectar supernovas distantes. Brian Schmidt e Adam Rees, traballando con o proxecto de busca de supernovas de alto desvío para o vermello, fixeron o mesmo. Ambos os grupos usaron supernovas tipo 1 como velas padrón, explosións estelares con brillo previsível que permiten calcular distancias cósmicas con precisión. Cuando os dados comezaron a chegar, algo estaba errado. As supernovas distantes eran máis fracas do que deberían ser. Iso significaba que estaban máis lonxe do que o esperado. O universo non estaba desacelerando, estaba acelerando. A principio, os cientistas pensaron que había un erro nos cálculos. Verificaron os instrumentos, revisaron as análises estatísticas, procuraron por poeira cósmica que pudese estar obscurecendo a luz, mas os dados eran sólidos. En 1998, ambos os grupos publicaron súas descobertas independentemente. O universo estábase expandindo cada vez máis rápido, impulsionado por algo completamente descoñecido. Eles chamaron esa forza misteriosa de enerxía escura. Agora, máis de 2 décadas depois, sabemos que a enerxía escura constitúe aproximadamente 68% de toda a enerxía do universo. A materia escura, outra substancia misteriosa que non interaxe con a luz, representa cerca de 27%. E toda a materia normal, tudo que podemos ver, tocar e medir directamente, tudo que compón estrelas, planetas, galaxias e você, representa apenas 5%. Vivemos en un universo onde 95% do conteúdo é completamente invisível e mal comprendido. Mas a enerxía escura non é apenas misteriosa, é profundamente extraña. Ao contrario da materia, que se dilúe a medida que o espazo se expande, a densidade da enerxía escura permanece constante. Imagine unha caixa cheia de gas. Se você dobrar o volume da caixa, a densidade do gas cai pela metade. Mas se a caixa estivese cheia de enerxía escura, dobrar o volume non mudaría a densidade. Habería simplesmente máis enerxía escura. Isso viola nossa intuição sobre como as coisas funcionam. E tem uma consequência aterrorizante. Quanto mais o universo se expande, mais energia escura existe. E quanto mais energia escura existe, mais rápido o universo se expande. É um ciclo de feedback positivo que nunca termina. Pense nisso por um momento. Você está em uma galáxia que está se afastando de todas as outras galáxias. E essa separação está acelerando. Eventualmente, a velocidade de recessão excederá a velocidade da luz. Não porque as galáxias estejam se movendo através do espaço mais rápido que a luz, o que é impossível, mas porque o próprio espaço entre elas está se expandindo. E quando isso acontece, essas galáxias desaparecem além do nosso horizonte de eventos cósmico. A luz que elas emitem nunca mais nos alcançará. Elas deixam de existir em nosso universo observável. Isso já está acontecendo. Existem galáxias que podemos ver hoxe que, em alguns bilhões de anos, terão se afastado tanto que sua luz nunca mais chegará até nós. E existem galáxias que já cruzaram esse horizonte. Galáxias que existiram no passado observável, mas que agora estão causalmente desconectadas de nós para sempre. O universo observável está encolhendo, mesmo enquanto o universo total se expande. Robert Caldwell, trabalhando no Dartmouth College no início dos anos 2000, explorou as implicações extremas da energia escura. Ele percebeu que, se a densidade da energia escura não for perfeitamente constante, mas aumentar ligeiramente ao longo do tempo, então a aceleração cósmica pode se tornar catastrófica. Caldwell chamou esse cenário de Big Rip, o grande rasgão. Funciona assim. Primeiro, a expansão acelerada supera a gravidade que mantém os aglomerados de galáxias unidos. Os aglomerados se dispersam. Depois, a expansão supera a gravidade dentro das galáxias individuais. As galáxias se desintegram, como estrelas sendo jetadas para o vacío intergaláctico. Depois, a expansão supera a gravidade que mantém os sistemas estelares unidos. Planetas são arrancados de suas órbitas. Depois,
A expansão supera as forzas electromagnéticas que mantén as moléculas unidas. Toda materia sólida se desintegra en átomos isolados. Y finalmente, en un momento apocalíptico final, a expansão supera até as forzas nucleares fortes que mantén os núcleos atómicos unidos. Prótons e néutrons son rasgados, quarks son separados. O propio tecido da materia é destruído. Caldwell calculou que se ese escenario for real, o Big Rip podería acontecer en aproximadamente 22 bilhões de anos. Iso pode parecer moito tempo, mas é apenas 60% a máis do que a idade actual do universo. Na escala cósmica, é relativamente breve. E aquí está o detalle verdadeiramente perturbador. Os últimos momentos antes do Big Rip serían extremamente rápidos. 1 billón de anos antes do fin, os aglomerados de galaxias se dispersarían. 60 millóns de anos antes do fin, as galaxias se desintegrarían. 3 meses antes do fin, os sistemas estelares serían destruídos. 30 minutos antes do fin, os planetas serían despedazados. Unha frazón de segundo antes do fin, os átomos serían rasgados. E entón, nada. Nen espazo, nen tempo, nen materia, nen enerxía. Apenas unha singularidade onde as leis da física deixan de ter significado. Mas espere. As observacións actuais da enerxía escura son consistentes con unha densidade constante, non crecente. Iso significa que o Big Rip probablemente non vai acontecer. Probablemente. O problema é que nosas medições da enerxía escura aínda ten marxens de erro significativas. Non podemos descartar completamente a posibilidade de que a densidade esteja aumentando moito lentamente. E mesmo un aumento minúsculo, ao longo de billóns de anos, podería levar ao grande rasgão. Entón, embora o Big Rip non sexa o cenario máis probável, tamén non é imposível. É unha posibilidade real que paira sobre o futuro distante do cosmos. Agora vamos explorar o cenario máis aceito, o Big Freeze, a morte térmica gradual. Este é o destino que a maioría dos cosmólogos considera máis probável con base nas evidencias actuais. E é, de certa forma, aínda máis perturbador que o Big Rip, porque non é un fin dramático e súbito. É un declinio lento, inexorável e absolutamente inevitável en dirección ao nada. A cronoloxía da morte térmica se desenrola en eras cósmicas, cada unha máis vacía e fría que a anterior. Estamos actualmente na era estelar, que comezou algunhas centenas de millóns de anos após o Big Bang, cando as primeiras estrelas se formaron. Esta era continuará por aproximadamente 100 trillóns de anos, até que a última estrela se apague. 100 trillóns de anos. Ese número é tan grande que é difícil comprender. A idade actual do universo é de apenas 13,8 bilhões de anos. Iso significa que a era estelar durará aproximadamente 7.000 veces máis tempo do que toda a historia cósmica até agora. Mas vamos tentar visualizar esa escala de tempo. Imagine que você pudese acelerar o tempo e observar o universo pelos próximos 100 trillóns de anos. Nos primeiros trillóns de anos, você vería mudanzas dramáticas. Galaxias colidirían e se fundirían. A Vía Láctea e Andrómeda se xocarían en aproximadamente 4 bilhões de anos, formando unha galaxia elíptica gigante que algúns astrónomos ya apelidaran de Lactómeda. Estrelas masivas continuarían explodindo en supernovas espectaculares, enriquecendo o medio interestelar con elementos pesados. Novas xeracións de estrelas se formarían a partir desas nubens enriquecidas. Mas gradualmente, a taxa de formación estelar diminuiría. As nubens de gas e poeira, a materia prima das estrelas, serían consumidas. Algunhas se transformarían en estrelas. Outras serían exetadas das galaxias por interações gravitacionais. Outras aínda caerían en buracos negros supermasivos nos centros galácticos. En aproximadamente 1 trillón de anos, a formación de novas estrelas cesaría quase completamente. O universo sería povoado apenas por estrelas já existentes, queimando lentamente seu combustível nuclear. As estrelas masivas, aquelas con máis de 8 veces a masa do Sol, já terían desaparecido há moito tempo. Esas estrelas queiman seu combustível rapidamente, vivendo apenas algúns millóns de anos antes de explodiren en supernovas. As estrelas de masa intermediaria, como o Sol, viverían por algúns billóns de anos antes de se expandiren en xigantes vermellas e depois exetaren súas camadas externas, deixando para atrás anás brancas quentes. Mas as verdadeiras sobreviventes serían as anás vermellas, estrelas pequenas con menos de metade da masa do Sol. Esas estrelas son incrivelmente económicas,
queimando seu hidrogênio tão lentamente que podem brilhar por trilhões de anos. A menor anã vermelha conhecida, uma estrela chamada EBLM J0554-57A, tem apenas 8% da massa do Sol. Ela poderia continuar brilhando por mais de 10 trilhões de anos. Mas, eventualmente, até as anãs vermelhas se apagariam. Em aproximadamente 100 trilhões de anos, a última estrela emitiria seus últimos fótons. O universo entraria na Era Degenerada. Nesta era, que duraria de 100 trilhões a 10 elevado a 40 anos, o cosmos seria dominado por objetos estelares mortos, anãs brancas, estrelas de nêutrons e buracos negros. Esses objetos não produzem luz própria. Eles apenas irradiam lentamente o calor residual de sua formação. Uma anã branca típica, com a massa do Sol comprimida em um volume do tamanho da Terra, levaria trilhões de anos para esfriar até a temperatura do espaço circundante. Durante este tempo, ela passaria por uma série de transformações. Primeiro seria uma anã branca quente, com temperatura superficial de dezenas de milhares de Kelvin, brilhando com uma luz azul esbranquiçada. Depois, esfriaria para alguns milhares de Kelvin, emitindo uma luz avermelhada fraca. Eventualmente, esfriaria abaixo de 1000 Kelvin, tornándose uma anã negra, um objeto completamente escuro e frio. Mas aqui está algo fascinante. Mesmo na Era Degenerada, eventos ocasionais ainda aconteceriam. Anãs marrons, objetos com massa insuficiente para iniciar fusão de hidrogênio, poderiam colidir e se fundir, criando brevemente uma estrela de baixa massa que brillaria por alguns bilhões de anos. Anãs brancas poderiam colidir, produzindo supernovas tipo 1A, as mesmas explosões que revelaram a existência da energia escura. Estrelas de nêutrons poderiam se fundir, criando buracos negros e emitindo ondas gravitacionais poderosas. Mas esses eventos seriam extremamente raros. Em uma galáxia inteira, uma colisão entre anãs brancas poderia acontecer apenas uma vez a cada 10 elevado a 20 anos. E lembre-se, nesta época, as galáxias já teriam se dispersado. A maioria dos objetos estelares estaria flutuando sozinha no vazio intergaláctico, separados por distâncias inimagináveis. Agora vamos falar sobre algo ainda mais estranho: o decaimento de prótons. Prótons são as partículas que compõem os núcleos atômicos. Junto com nêutrons, eles formam toda a matéria normal do universo. Durante décadas, os físicos assumiram que prótons eram absolutamente estáveis, que existiriam para sempre. Mas algumas teorias de grande unificação, que tentam unificar as forças fundamentais da natureza, prevêem que prótons podem decair em partículas mais leves. A meia-vida prevista é absurdamente longa, aproximadamente 10 elevado a 36 anos. Isso significa que, se você observasse 10 elevado a 36 prótons por um ano, em média um deles decairia. Ou se você observasse um único próton por 10 elevado a 36 anos, ele teria 50% de chance de ter decaído. Físicos têm procurado por decaimento de prótons há décadas. O experimento Super Kamiokande no Japão, um tanque gigante contendo 50.000 toneladas de água ultrapura, localizado a 1 quilômetro abaixo da superfície, foi projetado em parte para detectar esse fenômeno. Até agora, nenhum decaimento de próton foi observado. Isso estabelece um limite inferior para a meia-vida do próton, pelo menos 10 elevado a 34 anos. Mas se o decaimento de próton realmente acontece, então em aproximadamente 10 elevado a 40 anos, toda a matéria normal terá se desintegrado. Anãs brancas, compostas principalmente de carbono e oxigênio, se disolverían en radiação e partículas elementares. Estrelas de nêutrons, feitas de matéria nuclear extremamente densa, tamén decaerían. Até os restos de planetas, asteroides e poeira cósmica desaparecerían. O universo entraría na era dos buracos negros. Nesta era, que duraría de 10 elevado a 40 a 10 elevado a 100 anos, os únicos obxetos macroscópicos restantes serían buracos negros. Estes monstros gravitacionais, rexións do espazo-tempo onde a gravidade é tão intensa que nen a luz pode escapar, serían os últimos bastións de estrutura en un cosmos cada vez máis vacío. Mas mesmo os buracos negros non son eternos. En 1974, Stephen Hawking fez unha descoberta surpreendente. Él estaba estudando a mecánica cuántica perto do horizonte de eventos de un buraco negro, a fronteira alén da cual nada pode escapar. Hawking percebeu que flutuações cuánticas no vácuo
poderían criar pares de partículas virtuais perto do horizonte de eventos. Normalmente, esas partículas se aniquilarían inmediatamente. Mas perto de un buraco negro, uma partícula podería cair para dentro en cuanto a outra escapaba. Para un observador distante, parecería que o buraco negro estaba emitindo radiación. Esa radiación Hawking ten unha consecuencia profunda. Buracos negros perden masa. Lentamente, incrivelmente lentamente, mas inevitavelmente. A taxa de evaporação é inversamente proporcional à massa do buraco negro. Buracos negros pequenos evaporam rapidamente. Buracos negros grandes evaporam lentamente. Um buraco negro com a massa do Sol levaria aproximadamente 10 elevado a 67 anos para evaporar completamente. Um buraco negro supermassivo, como Sagitário A, estrela no centro da Via Láctea, com aproximadamente 4 milhões de massas solares, levaria 10 elevado a 99 anos. E os buracos negros mais massivos conhecidos, com bilhões de massas solares, levariam 10 elevado a 100 anos ou mais. Mas, eventualmente, até o maior buraco negro evaporaria. E quando o último buraco negro emitisse seu último quantum de radiação Hawking, o universo entraria na era escura. Nesta era final, que duraría para sempre, o cosmos sería un océano infinito de partículas elementares isoladas, fótons de baixísima energía e tal vez algúns elétrons e positrons vagando pelo vacío. A temperatura estaría infinitesimalmente próxima do cero absoluto. A densidade sería quase cero. E nada, absolutamente nada, acontecería. No habería procesos irreversibles porque no habería energía libre para impulsionalos. No habería mudanza porque no habería gradientes de temperatura ou presión. O universo tería atingido o equilibrio termodinámico perfeito. Mas aquí está unha questão profunda. O que significa tempo en un universo onde nada muda? O tempo, como o experimentamos, é fundamentalmente ligado á mudanza. Medimos o tempo observando procesos, o movimento de ponteiros en un reloxio, a oscilación de un péndulo, a vibración de átomos de cesio. Mas en un universo en equilibrio termodinámico perfeito, non há procesos, non há eventos, non há causa e efeito. O conceito de antes e depois perde o significado. En certo sentido, o tempo deixa de existir, ou pelo menos, deixa de ser mensurável ou significativo. O universo existiría en un estado eterno e inmutável, un presente perpetuo sen pasado ou futuro. Iso levanta unha questão filosófica fascinante. Se nada pode acontecer, se nenhuma información pode ser procesada, se nenhuma consciencia pode existir, entón o universo está realmente existindo? Ou é apenas unha abstracción matemática, un estado posível que non ten realidade física? Algúns filósofos argumentarían que a existencia requer mudanza, que ser é tornarse. Un universo estático e inmutável non sería realmente un universo, mas apenas un conxunto de ecuacións descrevendo un estado hipotético. Mas iso é especulación filosófica. A física non pode responder a esas questões. Só pode descrever o que acontecerá coa materia e a enerxía. E a descrición é clara. O universo camiña inexorablemente en dirección a un estado de máxima entropía, onde toda a enerxía está uniformemente distribuída e neñún traballo pode ser realizado. Agora, há unha posibilidade aínda máis extraña que precisamos considerar. Flutuacións cuánticas en un universo morto. Mesmo en un vacuo perfeito, a mecánica cuántica permite flutuacións temporarias de enerxía. Partículas virtuais poden aparecer e desaparecer. E en escalas de tempo absurdamente longas, flutuacións maiores se tornan posíveis. En 1984, o físico Don Page, traballando na Universidade de Alberta, calculou que en un universo en equilibrio termodinámico, flutuacións cuánticas eventualmente criarían estruturas ordenadas por puro acaso. A probabilidade é incrivelmente pequena, mas en un tempo infinito, até eventos incrivelmente improbáveis acontecerán. Page calculou que, en aproximadamente 10 elevado a 10 elevado a 10 elevado a 56 anos, unha flutuación cuántica podería criar un cérebro completo, con memorias e consciencia, que existiría por un breve momento antes de se disipar de volta no vacuo. Eses cérebros de Boltzmann, nomeados en homenaxen ao físico Ludwig Boltzmann que primeiro explorou ideas relacionadas, xa unha consecuencia bizarra da mecánica cuántica e da termodinámica estatística. Se você esperar tempo suficiente, literalmente cualquier configuración de partículas se tornará posível a través de flutuacións aleatorias. Você podería ter unha flutuación que cría unha xícara de café, ou un libro, ou un planeta inteiro, ou unha galaxia.
A probabilidade diminúe exponencialmente con a complexidade da estrutura, mas nunca chega a cero. E en un tempo infinito, tudo que é posível eventualmente acontecerá. Iso significa que, mesmo na era escura, o universo non estaría completamente morto. Ocasionalmente, moito ocasionalmente, flutuaciones cuánticas criarían illas temporarias de orden en un océano de caos. Mas esas estruturas serían efémeras, existindo por un instante antes de se disolveren de volta no vacuo. Há algo profundamente perturbador nesa idea. Se cerebros de Boltzmann son posíveis, entón a maioría das consciencias que xa existirán no universo non serán produtos de evolución biolóxica, mas flutuacións cuánticas aleatorias. E esas consciencias terían memorias falsas, historias inventadas, experiencias que nunca realmente aconteceron. Elas existirían por un momento, confusas e desorientadas antes de desapareceren. Algúns filósofos argumentan que iso cría un paradoxo. Se a maioría das consciencias son cerebros de Boltzmann con memorias falsas, entón como podemos ter certeza de que non somos cerebros de Boltzmann? Como sabemos que nosas memorias son reais, que o mundo ao noso redor realmente existe, que non somos apenas unha flutuación cuántica temporaria prestes a se disipar. A resposta padrón é que a probabilidade de unha flutuación criar un cerebro isolado é moito menor que a probabilidade de criar un universo inteiro con leis físicas consistentes que permiten a evolución de cerebros a través de procesos naturais. Por tanto, é máis probável que sexamos produtos de evolución en un universo real do que cerebros de Boltzmann. Mas esa resposta depende de suposicións sobre probabilidades en un universo infinito, e non está claro se esas suposicións son válidas. É unha área de debate ativo na cosmoloxía e na filosofía da física. Mas vamos voltar á cronoloxía da morte térmica. Establecemos que o universo pasará pela era estelar, depois pela era desenerada, depois pela era dos buracos negros e finalmente pela era escura. Mas há un detalle crucial que aínda non abordamos completamente. O papel da enerxía escura en todo iso. Lémbrese, a enerxía escura está facendo o universo se expandir cada vez máis rápido. Iso ten consecuencias profundas para o destino final do cosmos. A medida que o espazo se expande, a distancia entre obxetos aumenta. Eventualmente, a taxa de expansión se torna tan grande que obxetos separados por distancias suficientemente grandes se afastan uns dos outros máis rápido que a velocidade da luz. Cando iso acontece, eles cruzan o horizonte de eventos cósmico e deixan de ser causalmente conectados. A luz de un obxeto nunca alcanzará o outro. Para todos os efeitos prácticos, eles deixan de existir no mesmo universo. Iso xa está acontecendo. O horizonte de eventos cósmico actual está a aproximadamente 16 billións de anos-luz de distancia. Cualquier galaxia alén desa distancia estáse afastando de nós máis rápido que a luz, e nunca poderemos alcanzala ou receber sinais dela. E aquí está o detalle crucial. A medida que o universo continúa se expandindo, o horizonte de eventos cósmico encolle. Non en termos de distancia física, mas en termos do número de galaxias que permanecen dentro dele. Galaxias que hoxe están dentro do noso horizonte de eventos, eventualmente cruzarán para fora dele. En aproximadamente 150 billións de anos, todas as galaxias fora do noso grupo local terán cruzado o horizonte de eventos. Un observador na Terra, se a Terra aínda existise, vería apenas as galaxias do grupo local. A Vía Láctea, Andrómeda e algunhas galaxias anás. O resto do universo tería desaparecido, non porque foi destruído, mas porque se afastou alén do alcance causal. E a expansión continuaría. Eventualmente, até o grupo local se dispersaría, con galaxias individuais cruzando o horizonte de eventos umas das outras. En un futuro distante, un observador en cualquier galaxia vería apenas súa propia galaxia, flutuando sociña en un vacío aparentemente infinito. Iso ten implicacións profundas para cualquier civilización que posa existir no futuro distante. Non importa cuán avanzada sexa a súa tecnoloxía, ela non poderá asesar enerxía ou información de alén do horizonte de eventos. O universo observável encollerá até conter apenas unha única galaxia, depois apenas un único aglomerado estelar, depois apenas un único sistema estelar. Eventualmente, o horizonte de eventos encollerá até un tamaño menor que un átomo. Nese ponto, até a materia dentro de un único átomo sería rasgada pela expansión do espazo. Iso é esencialmente o escenario do Big Rip, mas acontecendo moito máis lentamente. Mesmo se a densidade da enerxía escura for perfeitamente constante, a expansión acelerada eventualmente isolará e destruirá todas as estruturas.
A única diferenza é a escala de tempo. Trillóns de anos en vez de billóns. Então, quando exatamente o universo vai morrer? A resposta depende de como definimos morte. Se morte significa o fin da formación estelar, entón iso acontecerá en aproximadamente 1 trillón de anos, cuando as últimas nubes de gas foren consumidas. Se significa o fin de todas as estrelas brillantes, entón aproximadamente 100 trillóns de anos. Se significa o fin de toda materia complexa, entón aproximadamente 10 elevado a 40 anos, cuando os prótons decairen. Se significa a evaporación do último buraco negro, entón 10 elevado a 100 anos ou máis. E se significa o equilibrio termodinámico absoluto, entón posiblemente nunca, porque o universo pode continuarse expandindo e esfriando para sempre, asintóticamente se aproximando, mas nunca alcanzando, o cero absoluto e a entropía máxima. Mas há unha questão aínda máis profunda. Estamos realmente certos de que entendemos o destino do universo? Nosa compreensão é baseada nas leis da física como as coñecemos hoxe. Mas a historia da ciencia está cheia de exemplos de teorías que parecían completas e definitivas, apenas para seren substituídas por teorías máis profundas. A mecánica newtoniana parecía completa até Einstein mostrar que era apenas unha aproximación da relatividade. A física clásica parecía completa até a descoberta da mecánica cuántica. Tal vez nosa comprensión actual da cosmoloxía sexa igualmente incompleta. Tal vez haxa fenómenos que aínda non descobrimos, forzas que aínda non medimos, leis que aínda non formulamos. Tal vez a enerxía escura non sexa constante, mas mude de maneiras que aínda non podemos prever. Tal vez existan ciclos cósmicos que nosa física actual non pode descrever. Tal vez o universo sexa apenas unha bolla en un multiverso infinito, e o que consideramos morte térmica sexa apenas unha transición para outro estado. Esas posibilidades son especulativas, mas non poden ser descartadas. A ciencia avanza a través de descobertas inesperadas, E cuanto máis aprendemos sobre o universo, máis percebemos o quanto aínda non sabemos. A enerxía escura foi descoberta apenas en 1998. Antes diso, os cosmólogos pensaban que entendían o destino do universo. Ou expandiría para sempre, desacelerando gradualmente, ou eventualmente colapsaría en un Big Crunch. A descoberta da aceleración cósmica mudou completamente ese cuadro. Quen sabe que outras sorpresas nos aguardan? Mas con base en tudo que sabemos actualmente, o escenario máis probável é a morte térmica gradual. O universo continuarase expandindo, esfriando e se tornando cada vez máis vacío. As estrelas se apagarán, a materia decairá, os buracos negros evaporarán e, eventualmente, gestará apenas un océano infinito de partículas isoladas en un vacío frío e escuro. Non haberá luz, non haberá calor, non haberá estrutura, non haberá mudanza. O universo existirá en un estado de equilibrio eterno e inmutável, un presente perpetuo sen pasado ou futuro. E iso nos traz a unha questão que transcende a física. O que iso significa para nós? Como debemos viver sabendo que tudo está destinado a terminar? Que todas as nosas realizações, todas as nosas criações, todas as nosas memorias, eventualmente serán apagadas en deixar rastro? Que o universo inteiro, con toda a súa complexidade e beleza, está camiñando inexorablemente en dirección a un estado de vacío absoluto? Esas son questões que a ciencia non pode responder. A física pode nos dizer o que acontecerá con a materia e a enerxía. Pode descrever a evolución do cosmos en escalas de tempo inimagináveis. Pode prever o destino final de estrelas, galaxias e buracos negros. Mas non pode nos dizer como encontrar significado en un universo finito. Non pode nos dizer como viver sabendo que tudo é temporario. Non pode nos dizer se a existencia ten propósito ou se somos apenas padróns accidentais de materia e enerxía en un cosmos indiferente. Mas tal vez esas questões estexan facendo as preguntas erradas. Tal vez o significado non precise ser eterno para ser real. Tal vez o valor de unha experiencia non dependa de súa duración, mas de súa cualidade. Unha música non perde seu valor porque eventualmente termina. Un pôr do sol non é menos belo porque dura apenas minutos. Unha vida non é menos significativa porque é finita. Tal vez o universo sexa o mesmo. Precioso precisamente porque é temporario. Significativo precisamente porque non durará para sempre. E tal vez nosa consciencia dese fato, nosa capacidade de contemplar o destino cósmico, sexa en sí mesma algo extraordinario. Somos materia que se tornou consciente. Somos o universo contemplando a sí mesmo.
Somos padrões temporarios de átomos que por un breve momento poden pensar, sentir, questionar, criar. E tal vez iso sexa suficiente. Mas espere un momento. Há algo profundamente extraño nos dados que temos sobre o destino do universo. Algo que os cosmólogos raramente discuten abertamente, mas que mantén moitos deles acordados a noite. Estamos facendo previsoes sobre eventos que acontecerán en 10 elevado a 100 anos. Iso é un número con 100 ceros. Para colocar en perspectiva, a idade actual do universo é de apenas 13,8 billións de anos. Iso é aproximadamente 10 elevado a 10 anos. Estamos extrapolándonos as leis físicas por 90 ordens de magnitude alén de cualquier coisa que posamos observar ou testar. Imagine un bacteriófago, un virus que infecta bacterias, tentando prever o clima da Terra daqui a 1000 anos, baseado en observacións feitas durante os últimos 3 segundos de súa existencia. Esa analogía non captura nen remotamente a escala da extrapolación que estamos facendo. E aquí está o primeiro problema. Nosas leis físicas foron testadas apenas en unha faixa extremamente limitada de condicións. A relatividade geral funciona perfeitamente para descrever o movimento de planetas, estrelas e galaxias. A mecánica cuántica funciona perfeitamente para descrever átomos, partículas e campos. Mas nunca testamos esas teorías en escalas de tempo de trillóns de anos. Nunca observamos un próton decair. Nunca vimos un buraco negro evaporar completamente. Nunca medimos as propiedades da enerxía escura con precisión suficiente para saber se ela é realmente constante. Estamos asumindo que as leis da física non mudan con o tempo. Mas por que deberíamos asumir iso? A única razón é que parece funcionar para os últimos 13,8 billións de anos. Mas e se as constantes fundamentais da natureza non foren realmente constantes? E se mudaren lentamente ao longo de escalas de tempo cosmolóxicas? Algúns físicos teóricos exploraran esa posibilidade. João Magueijo, traballando no Imperial College de Londres, propós teorías onde a velocidade da luz pode ter sido diferente no universo primitivo. Outros suxeriran que a constante de estrutura fina, que determina a forza da interación electromagnética, pode variar lentamente con o tempo. Se as constantes fundamentais mudaren, entón todas as nosas previsóns sobre o futuro distante se tornan cuestionáveis. A taxa de decaimento de prótons pode ser diferente. A taxa de evaporación de buracos negros pode mudar. A propia natureza da enerxía escura pódese transformar. E há un segundo problema, aínda máis fundamental. Estamos asumindo que o universo é un sistema fechado. Toda a nosa análise termodinámica, toda a discusión sobre entropía e morte térmica, depende desa suposición. Mas e se non for verdade? A teoría das cordas, unha das principais candidatas a unha teoría unificada da física, suxere que noso universo pode ter dimensóns extras alén das 3 espaciais e unha temporal que experimentamos. Esas dimensóns extras poden ser minúsculas, enroladas en escalas menores que un átomo, ou poden ser grandes, mas inaccesíveis á materia común. Se existen dimensóns extras, entón pode haber fluxo de enerxía entre noso universo e outras rexións do espazo-tempo. A enerxía escura pode non ser unha propiedade intrínseca do noso espazo, mas un vazamento de enerxía de dimensóns extras. Se for ese o caso, entón a segunda lei da termodinámica, como a aplicamos ao noso universo, pode estar incompleta. E há un terceiro problema, a natureza cuántica da gravidade. Sabemos que a relatividade xeral e a mecánica cuántica son incompatíveis en escalas moito pequenas e enerxías moito altas. Perto do Big Bang, cando o universo inteiro estaba comprimido en un volume menor que un átomo, a gravidade cuántica era esencial. Mas non temos unha teoría completa da gravidade cuántica. Iso significa que non entendemos realmente o que aconteceu no primeiro momento do Big Bang. E se non entendemos o inicio, como podemos ter certeza de que entendemos o fin? Algúns físicos argumentan que a gravidade cuántica pode permitir que o universo evite a morte térmica. Stephen Hawking e James Hartley propuseron a función de onda do universo, unha descrición cuántica do cosmos inteiro. Nesa formulación, o universo non teñe un inicio definido no tempo, e posiblemente non teñe un fin definido tamén. Outros físicos, como Lee Smolin, propuseron que novos universos poden nacer dentro de buracos negros. Cada vez que un buraco negro se forma, ele pode criar un novo universo bebé con leis físicas lixeiramente diferentes. Se iso for verdade, entón noso universo non está morrendo, estáse reproducindo. A morte térmica de un universo
sería apenas o preludio para o nascimento de inúmeros outros. Mas todas esas ideas son altamente especulativas. Non temos evidencias observacionais para dimensóns extras, para a función de onda do universo ou para universos bebés nascendo de buracos negros. Son posibilidades matemáticas, non fatos estabelecidos. E iso nos leva a unha questão profundamente desconfortável. Cuánto do que acreditamos saber sobre o destino do universo é ciencia sólida e cuánto é especulación filosófica disfrazada de física. Vamos examinar as evidencias que realmente temos. Sabemos, con alto grau de certeza, que o universo está se expandindo. Iso foi observado pela primeira vez por Edwin Hubble en 1929 e confirmado por inúmeras observacións desde entón. Sabemos que a expansión está acelerando. Iso foi descoberto en 1998 a través de observaciones de supernovas distantes e confirmado por medizones da radiación cósmica de fundo e da estrutura en larga escala do universo. Sabemos que as estrelas eventualmente esgotarán o seu combustível nuclear. Iso é unha consecuencia direta da termodinámica e da física nuclear, ambas testadas extensivamente en laboratorio. Sabemos que a materia tende a aumentar súa entropía. Iso é a segunda lei da termodinámica, unha das leis máis ben establecidas da física. Mas aquí está onde a certeza termina e a especulación comeza. Non sabemos se os prótons realmente decaen. Nunca observamos iso acontecer. A teoría da grande unificación prevé que sin, mas a teoría da grande unificación non foi confirmada experimentalmente. Non sabemos se os buracos negros realmente evaporan completamente. A radiación de Hawking nunca foi observada directamente. É unha previsión teórica baseada en combinar relatividade xeral e mecánica cuántica de unha maneira que pode non ser totalmente correta. Non sabemos o que é a enerxía escura. Literalmente non sabemos. Pode ser a enerxía do vácuo cuántico. Pode ser un campo dinámico chamado quintesencia. Pode ser evidencia de que a relatividade xeral está errada en escalas cosmolóxicas. Pode ser un efeito de dimensóns extras. Pode ser algo completamente diferente que aínda non imaginamos. E non sabemos se a enerxía escura é constante. As observacións actuais son consistentes con unha constante cosmolóxica, mas tamén son consistentes con unha enerxía escura que muda lentamente con o tempo. Se a densidade da enerxía escura estivera aumentando, entón o universo pode terminar en un Big Rip, rasgado en pedazos pela expansión acelerada. Se estiver diminuindo, entón a expansión pode desacelerar e o universo pode eventualmente colapsar en un Big Crunch. Entón, cando dicemos que o universo vai morrer en morte térmica, estamos realmente facendo unha serie de suposicións non testadas. Que as leis da física non mudan con o tempo, que o universo é un sistema fechado, que a enerxía escura é constante, que os prótons decaen, que os buracos negros evaporan, que non há física nova alén do modelo padrón e da relatividade xeral. Cualquer unha desas suposicións pode estar errada. E se estiver, entón todo o escenario da morte térmica pode ser incorreto. Mas aquí está o paradoxo. Mesmo que non posamos ter certeza absoluta sobre o destino do universo, podemos ter certeza de que ele ten un destino. O universo non pode continuar para sempre no estado actual. Algo ten que mudar. As estrelas non poden brillar eternamente. A materia non pode manter súa estrutura complexa indefinidamente. A entropía non pode diminuir. Entón, mesmo que os detalles estexan errados, a conclusión xeral probablemente está correta. O universo está evoluindo de un estado de baixa entropía para un estado de alta entropía, de orden para desorden, de complexidade para simplicidade. E iso nos tras de volta á questão central. Por que o universo comezou en un estado de baixa entropía? Por que o Big Bang foi tan ordenado? Esa é talvez a questão máis profunda e menos compreendida en toda a cosmoloxía. A segunda lei da termodinámica diz que a entropía sempre aumenta. Mas iso significa que a entropía no pasado era menor, e cuanto máis voltamos no tempo, menor era a entropía. No momento do Big Bang, a entropía do universo era extraordinariamente baixa. Mas por qué? Roger Penrose calculou que a probabilidade de o universo comezar no estado de baixa entropía que observamos é aproximadamente 1 en 10 elevado a 10 elevado a 123. Ese é un número tão absurdamente pequeno que é difícil compreender. É moito menos probável do que você gañar na lotería todos os días pelo resto de súa vida. Entón, como o universo acabou nese estado improbável?
Existen varias posibilidades, nenhuma delas totalmente satisfactoria. Unha posibilidade é que sexa apenas sorte. O universo comezou en un estado de baixa entropía por acaso, e estamos aquí para observalo, porque se non tivese comezado asín, non estaríamos aquí para facer a pergunta. Iso é chamado de principio antrópico, e moitos físicos o consideran insatisfactorio, porque non explica realmente nada. Apenas dis que as coisas son como son, porque se fosen diferentes, non estaríamos aquí para perguntar. Outra posibilidade é que o Big Bang non foi realmente o inicio. Talvez o universo teña existido antes do Big Bang, en algún estado diferente, e o Big Bang foi apenas unha transición de fase, como agua conxelando en xelo. Nese caso, a baixa entropía do Big Bang pode ser explicada pelas condicións no estado anterior. Mas iso apenas empurra a que están para atrás. De onde veio o estado anterior? E se ele tamén tiña baixa entropía, por qué? Unha terceira posibilidade é que a inflación cósmica, a expansión exponencial extremamente rápida que acredítase ter ocorrido nos primeiros momentos do universo, de alguma forma criou o estado de baixa entropía. Mas os detalles de como iso funcionaría non son claros, e há debate sobre se a inflación realmente resolve o problema ou apenas o reformula. E há unha cuarta posibilidade, aínda máis radical. Talvez a segunda lei da termodinámica non se aplique ao universo como un todo. Talvez sexa apenas unha lei estatística que funciona para sistemas dentro do universo, mas non para o universo inteiro. Talvez o conceito de entropía non faça sentido cando aplicado ao cosmos completo. Esa idea é controversa, mas algúns físicos a levan a serio. Se o universo é infinito, entón o conceito de entropía total pode non estar ben definido. Se o universo está constantemente criando novas rexións a través da inflación eterna, entón a entropía pode estar sempre aumentando localmente, mas non há entropía total máxima. Entón, aquí está onde estamos. Sabemos que o universo está evoluindo de baixa entropía para alta entropía. Sabemos que iso eventualmente levará a un estado onde non há máis gradientes de temperatura, non há máis enerxía disponível para facer traballo, non há máis posibilidade de vida ou complexidade. Mas non sabemos por que o universo comezou en baixa entropía. Non sabemos se as leis da física permanecerán as mesmas. Non sabemos se o universo é realmente un sistema fechado, e non sabemos se nosa comprensión da termodinámica se aplica ao cosmos como un todo. En outras palabras, temos unha historia coherente sobre o destino do universo, mas esa historia é construída sobre fundações que non entendemos completamente. E a outra extrañeza nos dados que vale a pena mencionar. A coincidencia cósmica. Por que estamos vivendo en unha época onde a densidade de materia e a densidade de enerxía escura son aproximadamente iguais? Durante a maior parte da historia do universo, a materia dominou. No futuro distante, a enerxía escura dominará completamente. Mas agora, neste momento específico, elas están aproximadamente equilibradas. Iso parece unha coincidencia extraordinaria. A densidade de materia diminúe a medida que o universo se expande, en cuanto a densidade de enerxía escura permanece constante. Por tanto, há apenas un breve período na historia cósmica onde elas son comparáveis. E acontece de ser exactamente o período en que existimos. Algúns físicos argumentan que iso non é coincidencia. Tal vez só posamos existir en unha época onde a densidade de materia e enerxía escura son comparáveis. Se a enerxía escura dominase moito cedo, as galaxias nunca teríanse formado. Se dominase moito tarde, non estaríamos aquí para observalo. Por tanto, o fato de observarmos esa coincidencia é unha consecuencia do principio antrópico. Mas outros físicos achon esa explicación insatisfactoria. Eles argumentan que debe haber unha razón física máis profunda para a coincidencia, algo que aínda non entendemos sobre a natureza da enerxía escura ou sobre a relación entre materia e enerxía no universo. E há aínda outra estranheza, o problema da constante cosmológica. A enerxía escura tem uma densidade de aproximadamente 6,9 vezes 10 elevado a menos 27 kg por metro cúbico. Isso é incrivelmente pequeno. Mas quando os físicos tentam calcular a densidade de energia do vácuo quântico usando a teoria quântica de campos, eles obtêm um número que é 10 elevado a 120 vezes maior. Isso é a pior previsão na história da física. A teoria está errada por 120 ordens de magnitude. É como prever que unha persoa ten 1,80 m de altura e descobrir que ela ten o tamaño do universo observável. Claramente algo está profundamente errado con nosa comprensión da enerxía do vácuo.
Talvez haxa algún mecanismo descoñecido que cancela quasi toda a enerxía do vacuo, deixando apenas o pequeno residuo que observamos como enerxía escura. Mas ninguén sabe que mecanismo sería ese. Ou talvez a enerxía escura non sexa a enerxía do vacuo. Talvez sexa algo completamente diferente. Mas entón, o que é? E por que ten exactamente o valor que ten? Esas questões non teñen resposta. E elas suxeren que nosa comprensión do destino do universo pode estar fundamentalmente incompleta. Mas vamos a asumir por un momento que nosa comprensión básica está correta. Vamos a asumir que o universo realmente está camiñando en dirección á morte térmica. Mesmo asín, há aspectos desa xornada que son profundamente misteriosos. Considere o paradoxo da información dos buracos negros. Cuando a materia cae en un buraco negro, ela parece desaparecer. Toda a información sobre o estado cuántico desa materia parece ser perdida. Mas a mecánica cuántica diz que a información nunca pode ser destruída. Ese é un principio fundamental chamado unitariedade. Stephen Hawking argumentou que a información é realmente destruída cando un buraco negro evapora, violando a unitariedade. Iso causou unha crise na física teórica que durou décadas. Máis tarde, Hawking mudou de idea e argumentou que a información de alguma forma escapa na radiación de Hawking. Mas os detalles de como iso acontece aínda non son claros. Algúns físicos propuseron que a información é codificada no horizonte de eventos do buraco negro en unha estrutura bidimensional chamada holograma. Outros suxeriron que a información é transferida para un universo bebé que nace dentro do buraco negro. Outros aínda argumentan que a información é realmente destruída e a unitariedade non se aplica á gravidade cuántica. Ese debate non é apenas académico. Ele ten implicacións directas para o destino final do universo. Se a información é destruída en buracos negros, entón a historia completa do universo será apagada cando o último buraco negro evaporar. Mas se a información é preservada de alguma forma, entón talvez haxa un rexistro permanente de tudo o que xa aconteceu, codificado en alguma estrutura que aínda non entendemos. E há outro misterio relacionado, o problema da medición cuántica. A mecánica cuántica diz que unha partícula existe en unha superposición de todos os estados posíveis até ser medida. Cuando é medida, a función de onda colapsa e a partícula asume un estado definido. Mas o que conta como unha medición? E o que causa o colapso? Esas questões teñen atormentado os físicos desde que a mecánica cuántica foi formulada nos anos 20. Existen moitas interpretacións diferentes. A interpretación de Copenhague, a interpretación de moitos mundos, a interpretación de Bohm, a interpretación de colapso obxectivo. Neñuma delas é totalmente satisfactoria, e non há consenso sobre cual está correta. Mas aquí está porque iso importa para o destino do universo. Se a interpretación de moitos mundos estiver correta, entón cada vez que unha medición cuántica ocorre, o universo se divide en múltiplos ramos, cada un correspondendo a un resultado posible. Iso significa que há un número astronómico de universos paralelos, cada un con unha historia liseiramente diferente. Nese escenario, o destino do universo non é único. Hai números universos, cada un evoluindo de maneira diferente. En algúns, a enerxía escura é un pouco máis forte e o universo termina en un Big Rip. En outros, é un pouco máis fraca e o universo eventualmente colapsa. En outros aínda, flutuacións cuánticas crían novos Big Bangs. Se iso for verdade, então a pergunta sobre quando o universo vai morrer não tem uma resposta única. Depende de qual ramo do multiverso quântico você está considerando. E há ainda outra possibilidade, ainda mais estranha. Talvez o tempo não seja fundamental. Talvez seja uma propriedade emergente que surge de algo mais básico. Alguns físicos teóricos, trabalhando em gravidade quântica, argumentam que o tempo não existe no nível mais fundamental da realidade. Em vez disso, o que chamamos de tempo é uma ilusão criada por nossa perspectiva limitada. Se o tempo não é fundamental, então conceitos como início e fim podem não fazer sentido no nível mais profundo. O universo pode simplesmente existir, sem começar ou terminar, e nossa experiência de tempo fluindo do passado para o futuro pode ser apenas uma característica de nossa consciência, não uma propriedade objetiva da realidade. Essas ideias são altamente especulativas e controversas, Mas elas ilustran o quanto aínda non sabemos sobre a natureza fundamental da realidade. E elas suxeren que nosa compreensão do destino do universo pode estar limitada por suposições que nem percebemos que estamos facendo.
Então, o que realmente sabemos? Sabemos que o universo está mudando. Sabemos que as estrelas están queimando seu combustível. Sabemos que a entropía está aumentando. Sabemos que a expansão está acelerando. Mas non sabemos por que o universo comezou en baixa entropía. Non sabemos o que é a enerxía escura. Non sabemos se os prótons decaen. Non sabemos como resolver o paradoxo da información dos buracos negros. Non sabemos cual interpretación da mecánica cuántica está correta. E non sabemos se o tempo é fundamental. En outras palabras, sabemos moito sobre como o universo está evoluindo, mas moito pouco sobre por que está evoluindo desa maneira ou o que realmente significa para ele ter un fin. E talvez esa sexa a lição máis importante. A ciencia é un proceso continuo de descoberta, non un conjunto de verdades absolutas. Cada resposta que encontramos gera novas preguntas. Cada misterio que resolvemos revela misterios máis profundos. O destino do universo non é apenas unha questão científica. É unha questão que toca os limites do que podemos saber, os limites do que podemos observar, os limites do que podemos comprender. E talvez no final sexa unha questão que nunca teremos unha resposta completa. Mas iso non torna a busca menos valiosa. Pelo contrario, torna a máis preciosa. Porque a busca por comprender o destino do cosmos é, en última análise, unha busca por comprender noso propio lugar nele. É unha tentativa de encontrar significado en un universo que pode non ter neñún significado intrínseco. É un ato de rebelión contra a inevitabilidade da morte térmica, unha afirmación de que, mesmo que tudo esteja destinado a terminar, o proceso de tentar entender por que e como aínda vale a pena. E talvez sexa iso que nos torna humanos, non nosa capacidade de encontrar respostas, mas nosa capacidade de facer preguntas. Non nosa habilidade de comprender o universo completamente, mas nosa recusa en parar de tentar. E é exactamente esa recusa en parar de tentar que nos trouxe até aquí. Porque en 2013, algo extraordinario aconteceu. O satélite Planck, orbitando a 1,5 millón de kilómetros da Terra, completou un mapeamento máis preciso já feito da radiación cósmica de fundo. E os dados revelaron algo que ninguén esperaba. A temperatura do universo primordial non era perfeitamente uniforme. Había flutuacións minúsculas, variacións de apenas unha parte en 100.000. Mas esas flutuacións tiñan un padrón, e ese padrón non correspondía exactamente ao que os modelos prevían. Había unha anomalía, unha asimetría hemisférica. O hemisferio norte do seu cósmico era liseiramente máis quente que o hemisferio sul. A diferenza era ínfima, apenas algúns microkelvins, mas estaba lá, consistente, reproducível, real. E ninguén sabe por qué. Algúns físicos suxeriron que podería ser un artefato instrumental, mas o Planck foi calibrado con precisión extraordinaria. Outros propuseron que podería ser un efeito de nosa posición na Vía Láctea, mas as correções foron aplicadas, a anomalía permaneceu. E entón surxiron as explicacións máis radicais. Talvez o universo non sexa isotrópico en escalas moito grandes. Talvez haxa unha dirección preferencial no cosmos. Talvez estexamos vendo evidencias de algo alén do noso universo observável. Talvez a radiación cósmica de fundo carrelle a impresión de unha colisón con outro universo no multiverso. Esas ideas soan como ficción científica, mas os dados están lá, e eles non se encaixan perfeitamente en nosa comprensión actual. En 2018, outro avanzo. O telescopio espacial Gaia, mapeando as posicións e movimentos de máis de 1 billón de estrelas na Vía Láctea, descubriu algo perturbador. Algunhas estrelas antigas, formadas nos primeiros billóns de anos após o Big Bang, tiñan composicións químicas que non deberían existir. Elas contiñan elementos pesados demais para teren sido producidos pelas primeiras xeracións de estrelas. Elementos que só poderían ter sido forxados en supernovas de estrelas aínda máis antigas. Mas non había tempo suficiente no universo para que esas estrelas ancestrais tivesen vivido e morrido antes das estrelas que estábamos observando. A menos que nosa cronoloxía estexa errada. A menos que o universo sexa máis bello do que pensamos. Ou a menos que esas estrelas non se formaron en noso universo, mas foron capturadas de outro lugar. E a máis. En 2020, o telescopio espacial Hubble detectou algo imposíbel. Unha galaxia tan distante que súa luz levou 13 billións e 400 millóns de anos para nos alcanzar.
Estamos vendo esa galaxia como ela era apenas 400 millóns de anos após o Big Bang. Mas aquí está o problema. Esa galaxia já era madura. Já tiña bilhões de estrelas. Já tiña unha estrutura complexa. E non había tempo suficiente no universo para que ela tivese se formado. As primeiras estrelas deberían terse formado cerca de 100 millóns de anos após o Big Bang. As primeiras galaxias, talvez 200 millóns de anos depois. Mas esa galaxia já existía totalmente formada apenas 400 millóns de anos após o inicio de tudo. É como encontrar un arrañaseo en unha cidade que foi fundada onten. Os astrofísicos propuseron varias explicacións. Tal vez as primeiras estrelas fosen moito máis masivas do que pensábamos, queimando máis rápido e producindo máis elementos pesados. Tal vez a formación de galaxias fose moito máis eficiente no universo primordial. Tal vez haxa procesos que aínda non entendemos. Ou tal vez nosa compreensón fundamental da cosmoloxía estexa errada. E iso nos leva a unha posibilidade perturbadora. E se o modelo padrón da cosmoloxía, o modelo lambda-CDM, que describe tan ben a evolución do universo, fora apenas unha aproximación. E se funcionar ben para a maior parte da historia cósmica, mas fallar nos extremos, no inicio e no fin. Afinal, temos precedentes históricos. A mecánica newtoniana funcionaba perfeitamente para descrever o movimento dos planetas, até que non funcionaba. Mercurio se movía de unha maneira que as ecuacións de Newton non podían explicar. Foi necesario Einstein e a relatividade xeral para resolver o problema. A física clásica funcionaba perfeitamente para descrever átomos e moléculas, até que non funcionaba. O espectro de radiação do corpo negro non correspondía ás previsões. Foi necessário Planck e a mecânica quântica para resolver o problema. Talvez estejamos em um momento semelhante agora. Talvez o modelo lambda-CDM funcione bem para a maior parte do universo, mas falhe quando tentamos extrapolar para o futuro distante ou para o passado primordial. E se for esse o caso, então todas as nossas previsões sobre a morte térmica podem estar erradas. Mas aqui está onde a ciência se torna realmente interessante. Porque mesmo diante dessas anomalias, mesmo diante dessas incertezas, podemos fazer afirmações sólidas, baseadas em princípios fundamentais. A segunda lei da termodinâmica não é apenas uma teoria. É uma das leis mais testadas e verificadas em toda a física. Nunca foi observada uma violação, nem uma única vez. Em bilhões de experimentos, ao longo de mais de um século, a entropia sempre aumenta em sistemas fechados. Sempre. E o universo, até onde sabemos, é um sistema fechado. Não há nada fora dele para fornecer energia. Não há nada além dele para absorber entropia. Portanto, a entropia total do universo deve aumentar. Isso não é especulação. Isso não é teoria. Isso é observação empírica, elevada ao nível de lei fundamental. E se a entropia está aumentando, então o universo está caminhando em direção a um estado de equilíbrio termodinâmico. Pode não ser exatamente a morte térmica que descrevemos. Os detalhes podem estar errados. A escala de tempo pode estar errada. Mas a direção é inevitável, a menos que a segunda lei da termodinâmica esteja errada. E se estiver, então toda a física moderna colapsa. Porque a termodinâmica está entrelaçada com a mecânica quântica, com a relatividade, com a teoria de campos. Você não pode descartar uma sem descartar todas. Então, sim, há incertezas. Sim, há anomalias. Sim, há coisas que não entendemos. Mas a estrutura básica permanece sólida. O universo está mudando. A entropia está aumentando. E eventualmente, en algún momento no futuro distante, o universo alcanzará un estado onde non há máis gradientes de enerxía, non há máis estrutura complexa, non há máis mudanza. Iso é inevitável, a menos que non sexa. E aquí chegamos ao ponto crucial, ao momento onde a ciencia encontra seus limites, onde os dados terminan e a especulación comeza. Porque há unha posibilidade que aínda non exploramos completamente. Unha posibilidade que desafía tudo o que pensamos saber sobre o destino do universo. E se a enerxía escura non for constante? Todas as nosas previsións sobre o futuro distante asumen que a densidade da enerxía escura permanece a mesma a medida que o universo se expande. Mas e se iso estiver errado? E se a enerxía escura estiver mudando lentamente ao longo do tempo? Há evidencias tentadoras de que iso pode ser verdade. Algúns estudos de supernovas distantes suxeren que a taxa de expansón do universo pode estar mudando de maneiras que non esperábamos. Outros estudos contradicen iso. Os dados non son conclusivos.
Mas se a enerxía escura estiver mudando, entón tudo muda. Se a enerxía escura estiver ficando máis forte, entón o universo pode terminar en un Big Rip, rasgado en pedazos pela expansión acelerada. Se estiver ficando máis fraca, entón a expansión pode eventualmente parar e reverter, levando a un Big Crunch. Se estiver oscilando, entón o universo pode pasar por ciclos de expansión e contrasión. E se a enerxía escura for realmente unha forma de enerxía do vacuo cuántico, entón pode haber transicións de fase. Momentos onde o vacuo muda de un estado para outro, liberando ou absorbendo enormes cuantidades de enerxía. Iso xa aconteceu antes. Nos primeiros momentos após o Big Bang, o universo pasou por unha transición de fase que desencadeou a inflación cósmica, expandindo o espazo por un factor de pelo menos 10 elevado a 26 en unha fracción de segundo. Podería acontecer novamente. En algún momento no futuro distante, o vácuo cuántico poderia sofrer outra transição de fase. E quando isso acontecesse, uma bolha de novo vácuo se formaria, expandindo-se à velocidade da luz, destruindo tudo em seu caminho e substituindo as leis da física por outras completamente diferentes. Isso é chamado de decaimento do vácuo. E se for possível, então pode acontecer a qualquer momento. Pode estar acontecendo agora, em algum lugar distante do universo, uma bolha de destruição se expandindo em nossa direção à velocidade da luz. Não teríamos aviso. Não poderíamos vê-la chegando. Um momento estaríamos aqui, e no próximo, deixaríamos de existir, substituídos por um universo com leis físicas completamente diferentes. Mas aquí está o detalle tranquilizador. Se iso fose probável, probablemente xa tería acontecido. O universo ten quase 14 billións de anos. Se o decaimento do vácuo fose común, já teríamos sido destruídos. O fato de aínda estarmos aquí suxere que o vácuo é estável, ou pelo menos metaestável o suficiente para durar billións de anos. Mas non podemos ter certeza, e esa incerteza é fundamental. Non é apenas que non sabemos o suficiente, é que pode ser imposível saber. O físico alemán Werner Heisenberg, traballando en Copenhague nos anos 20, formulou o principio da incerteza. Ele mostrou que há limites fundamentais para o que podemos saber sobre sistemas cuánticos. Você non pode medir simultaneamente a posición e o momento de unha partícula con precisión arbitraria. Cuanto máis precisamente você mede un, menos precisamente pode medir o outro. Iso non é unha limitación tecnolóxica, é unha propiedade fundamental da realidade. E pode haber incertezas semellantes en cosmoloxía. Pode haber limites fundamentais para o que podemos saber sobre o destino do universo. Non porque nosa tecnoloxía é inadecuada, mas porque a propia natureza da realidade impón limites ao coñecimento. Kurt Gödel probou que cualquier sistema formal suficientemente complexo contén proposicións que non poden ser probadas ou refutadas dentro dese sistema. Tal vez o universo sexa o mesmo. Tal vez haxa preguntas sobre seu destino final que non poden ser respondidas usando as leis da física que operan dentro dele. E iso nos traz a unha cuestión profundamente filosófica. Se há limites fundamentais para o que podemos saber, entón como debemos proceder? Debemos parar de facer preguntas? Debemos aceitar a ignorancia? Non, absolutamente non. Porque mesmo que nunca posamos ter certeza absoluta sobre o destino do universo, o proceso de tentar descobrir aínda é valioso. Cada experimento que facemos, cada observación que coletamos, cada teoría que formulamos, nos aproxima da verdade. Mesmo que nunca alcancemos completamente. É algo profundamente humano niso. Somos a única especie que sabemos que faz preguntas sobre o destino do cosmos. Somos a única especie que constrói telescopios para observar galaxias a bilións de anos-luz de distancia. Somos a única especie que formula ecuazones para descrever o inicio e o fin de tudo. Iso nos torna especiais? No sentido cósmico, probablemente non. O universo é vasto alén da compreensão. Há probablemente bilións de planetas con vida. Tal vez millóns con vida inteligente. Tal vez millares con civilizacións tecnolóxicas. Mas no sentido local, no contexto da Terra e da historia humana, sin. Somos especiais. Somos materia que se tornou consciente. Somos átomos que poden contemplar átomos. Somos o universo tentando entender a sí mesmo. E tal vez esa sexa a resposta para a questão do significado. Tal vez o significado non sexa algo que descobrimos, mas algo que criamos. Tal vez no haya propósito cósmico inherente, mas posamos criar propósito a través de nosas azones, nosos pensamentos, nosas conexiones uns coos outros. O universo pode estar destinado a terminar en morte térmica,
Mas iso non torna a nosa existencia sen sentido. Pelo contrario, torna a máis preciosa. Porque somos padrones temporarios de orden en un cosmos que camiña inexorabelmente en direzán a desorden. Somos illas de complexidade en un océano de simplicidade. Somos momentos de consciencia en unha eternidade de inconsciencia. E eses momentos importan, non porque durarán para sempre, mas porque existen agora. Non porque serán lembrados eternamente, mas porque son vividos no presente. Unha estrela non precisa brillar para sempre para que súa luz sexa real. Unha vida non precisa ser eterna para que sexa significativa. Un pensamento non precisa ser preservado por trillóns de anos para que sexa valioso. O valor está no momento, na experiencia, na consciencia. E talvez, no final, essa seja a lição mais profunda que o destino do universo pode nos ensinar. Não que tudo é fútil porque tudo termina, mas que tudo é precioso precisamente porque é temporário. Você está vivo agora, consciente agora, capaz de pensar, sentir, questionar, criar agora. E esse agora é tudo que realmente existe. O passado é memória, o futuro é especulação, mas o presente é real. E neste presente, você é parte de algo extraordinário. Você é parte de um universo que começou em um ponto infinitesimalmente pequeno e quente há quase 14 bilhões de anos, que se expandiu e esfriou, que formou átomos, estrelas, galáxias, planetas, que gerou vida, consciência, civilização. Você é feito de átomos forjados no coração de estrelas que explodiram bilhões de anos atrás. Você carrega em seu corpo os elementos criados nos primeiros minutos após o Big Bang. Você é literalmente poeira estelar que se tornou consciente. E um dia, talvez em bilhões de anos, talvez amanhã, você deixará de existir. Os átomos que compõem seu corpo se dispersarão. Alguns serão incorporados em outras formas de vida. Outros flutuarão no espaço por trilhões de anos. Eventualmente, todos decairão ou serão consumidos por buracos negros. E o universo continuará. As estrelas continuarão brillando por trilhões de anos. Os buracos negros continuarão evaporando por períodos de tempo que desafían a compreensão. E, eventualmente, en un futuro tão distante que é quase sen significado, o universo alcanzará seu estado final. Seja lá o que for ese estado. Porque a verdade é que non sabemos. Non con certeza. Temos teorías, temos modelos, temos previsões. Mas tamén temos anomalías, incertezas, misterios. E talvez seja apropiado que seja así. Talvez seja apropiado que o destino do universo permaneza, en última análise, descoñecido. Porque iso nos mantén humildes. Iso nos lembra que por máis que saibamos, há sempre máis para aprender. Por máis que entendamos, há sempre misterios máis profundos. A ciencia non é un conxunto de respostas finais. É un proceso continuo de questionamento, observación, teste, refinamento. É unha jornada sen destino final. E talvez sexa iso que a torna tan valiosa. Porque no final, non é a resposta que importa, é a pergunta. Non é o destino que importa, é a jornada. Non é saber cando o universo vai morrer que importa. É o fato de que somos capaces de facer esa pergunta. E en cuanto houber consciencia no universo, en cuanto houber mentes capaces de contemplar o cosmos, a jornada continuará. As perguntas continuarán sendo feitas. E talvez, apenas talvez, iso sexa suficiente. Mas há algo que aínda non abordamos completamente. Algo que pode mudar tudo o que pensamos saber sobre o fin do universo. E se estivermos facendo as perguntas erradas? Durante séculos, os humanos tentaron prever o futuro do cosmos usando as ferramentas da física. Ecuaxois, observações, modelos matemáticos. E esas ferramentas nos levaron lonxe. Nos dixeron que o universo estáse expandindo, que a entropía está aumentando, que as estrelas vanse apagar, que os buracos negros van evaporar. Mas há un presuposto fundamental en todas esas previsões. Un presuposto tan básico que raramente o questionamos. Asumimos que as leis da física son constantes. Asumimos que a gravidade funcionará da mesma maneira daqui a un trillón de anos como funciona hoxe. Que a mecánica cuántica non mudará. Que a termodinámica permanecerá válida. Que a velocidade da luz será sempre a mesma. Mas por que deberíamos asumir iso? A historia do universo é unha historia de mudanza. Nos primeiros momentos após o Big Bang, as 4 forzas fundamentais estaban unificadas en unha única forza.
Entón, a medida que o universo esfriou, elas se separaron. Primeiro a gravidade. Depois a forza nuclear forte. Depois a forza electrofraca se dividiu en forza fraca e electromagnetismo. As leis da física mudaron. Non no sentido de que as leis fundamentais foran reescritas, mas no sentido de que o comportamento observável da materia e enerxía mudou drásticamente a medida que o universo esfriou e pasou por transicións de fase. E se iso acontecer novamente? E se en algún ponto no futuro distante o universo pasar por outra transición de fase que mude fundamentalmente como a física funciona? Algúns teóricos propuseron que a constante cosmolóxica, a enerxía escura, pode non ser realmente constante. Pode ser un campo dinámico que muda ao longo do tempo. Se iso for verdade, entón todas as nosas previsóns sobre morte térmica poden estar erradas. O universo pode acelerar máis rápido, levando a un Big Rip onde o propio espazo é rasgado. Ou pode desacelerar, eventualmente parando e revertendo en un Big Crunch. Ou pode oscilar, pasando por ciclos infinitos de expansao e contración. Non sabemos. E aquí está algo aínda máis perturbador. Pode ser imposíbel saber. O físico austríaco Ludwig Boltzmann, traballando en Viena no final do século XIX, percebeu algo profundo sobre a natureza do coñecimento científico. Ele percebeu que todas as nosas observacións son limitadas por nosa posición no espazo e no tempo. Só podemos observar a parte do universo que está dentro do noso horizonte de eventos cósmico. Só podemos medir fenómenos que ocorren en escalas de tempo accesíveis a nós. Só podemos testar teorías usando as condicións que existen agora. Mas o destino final do universo depende de procesos que ocorren en escalas de tempo trillóns de veces máis longas que a idade actual do cosmos. Depende de física que opera en enerxías e temperaturas que nunca poderemos reproducir en laboratorio. Depende de fenómenos que poden estar alén do noso horizonte de eventos. ¿Cómo podemos ter certeza de que entendemos algo que nunca poderemos observar directamente? A resposta honesta é: non podemos. Podemos facer previsións baseadas en nosas mellores teorías actuais. Podemos extrapolar as leis da física que coñecemos para o futuro distante. Podemos construir modelos matemáticos e ver a onde eles levan. Mas no final, estamos facendo suposicións. Estamos asumindo que as leis da física non mudan. Estamos asumindo que non há fenómenos descoñecidos que se tornan importantes en escalas de tempo moito longas. Estamos asumindo que nosa comprensión actual é completa o suficiente para facer previsións confiáveis sobre o fin de tudo. E a historia da ciencia nos ensina que esas suposicións son frecuentemente erradas. Isaac Newton pensou que había descoberto as leis finais do movimento e da gravidade. Súas ecuacións funcionaban perfeitamente para descrever planetas orbitando o Sol, masas caíndo de árbores, marés subindo e descendo. Mas entón Albert Einstein mostrou que a gravidade newtoniana era apenas unha aproximación. Unha aproximación moito boa para velocidades baixas e campos gravitacionais fracos, mas fundamentalmente incompleta. A relatividade xeral revelou que o espazo e o tempo son dinámicos, que a gravidade é curvatura do espazo-tempo, que o universo inteiro está evoluindo. E agora sabemos que a relatividade xeral tamén é incompleta. Ela non pode ser reconciliada con a mecánica cuántica. En escalas moito pequenas ou campos gravitacionais moito fortes, a relatividade xeral deixa de funcionar. Precisamos de unha teoría da gravidade cuántica, mas non temos unha. Existen candidatos: teoría das cordas, gravidade cuántica en loop, teoría da información cuántica. Mas nenhuma delas foi testada experimentalmente. Nenhuma delas faz previsións únicas e verificáveis que posamos usar para determinar cuál está correta. E sen unha teoría da gravidade cuántica, non podemos realmente entender o que acontece no interior de buracos negros. Non podemos entender o que aconteceu no primeiro momento após o Big Bang, e non podemos ter certeza sobre o que acontecerá no fin absoluto do universo. Porque en todas esas situacións, a gravidade e a mecánica cuántica se tornan igualmente importantes, e non sabemos como combinalas. Entón, cando dicemos que o universo vai morrer en morte térmica, estamos realmente dicendo, baseado en nosa comprensión incompleta da física, extrapolando leis que coñecemos para escalas de tempo que nunca observamos, asumindo que non há fenómenos descoñecidos, este é noso mellor palpite. Mas é apenas un palpite. Un palpite educado. Un palpite baseado en décadas de observacións cuidadosas e cálculos rigorosos. Mas aínda asín, un palpite.
E talvez devésemos ser máis honestos sobre iso. Talvez devésemos admitir que há limites fundamentais para o que podemos saber. Non porque somos estúpidos ou preguizosos, mas porque a propia natureza da realidade impón limites ao coñecimento. Você non pode observar o que está alén do horizonte de eventos. Você non pode medir o que acontecerá daqui a 10 elevado a 100 anos. Você non pode testar teorías sobre física que opera en enerxías 1 trillón de veces maiores que cualquier coisa que posamos criar. E tal vez iso sexa apropiado. Tal vez sexa apropiado que o destino final do universo permaneza en última análise un misterio. Porque iso nos mantén humildes. Iso nos lembra que por máis que saibamos, sempre há máis para aprender. E iso nos traz de volta a algo fundamental. Algo que é fácil esquecer cando estamos falando sobre trillóns de anos e escalas cósmicas. Você. Non o universo abstrato. Non a morte térmica en 10 elevado a 100 anos. Mas você, agora, neste momento. Você está vivo en un momento extraordinario da historia cósmica. As estrelas aínda brillan. Os planetas aínda orbitan. A vida aínda florece. A consciencia aínda emerxe. Você pode ollar para o ceo noturno e ver luz que viaxou por billións de anos para alcanzar seus ollos. Você pode contemplar o destino do cosmos. Você pode facer preguntas sobre o inicio e o fin de tudo. Iso non vai durar para sempre. En 5 billións de anos, o Sol se tornará unha xigante vermella e engolirá a Terra. En 100 trillóns de anos, a última estrela se apagará. En 10 elevado a 100 anos, o último buraco negro evaporará. Mas agora, neste momento, você está aquí. E iso é extraordinario. Porque você non é apenas un observador pasivo do universo. Você é parte dele. Você é feito dos mesmos átomos que compoñen estrelas e planetas. Você é gobernado pelas mesmas leis da física que gobernan galaxias e buracos negros. Mas você tamén é algo máis. Você é materia que se tornou consciente. Você é átomos que poden contemplar átomos. Você é o universo tentando entender a si mesmo. E talvez esa sexa a resposta para a questão do significado. Non que algún propósito cósmico inherente. Non que o universo foi criado para algún obxectivo específico. Mas que, por un breve momento na historia cósmica, a materia se organizou de unha forma tan complexa e improbável que pode facer preguntas sobre seu propio destino. E iso é suficiente. Você non precisa viver para sempre para que súa vida teña significado. Unha música non perde seu valor porque eventualmente termina. Un pôr do sol non é menos belo porque dura apenas minutos. Unha conversa non é menos significativa porque será esquecida. O valor está no momento, na experiencia, na consciencia. E neste momento, você é consciente. Você pode sentir. Você pode pensar. Você pode questionar. Você pode criar. Você pode amar. Você pode se maravillar con a vastidão e o misterio do cosmos. E un día você deixará de existir. Os átomos que compõen seu corpo se dispersarán. Algúns serán incorporados en outras formas de vida. Outros flutuarán no espazo. Eventualmente, todos decairá ou serán consumidos por buracos negros. Mas iso non torna a súa existencia sen sentido. Pelo contrario, torna a máis preciosa. Porque você é un padrón temporario de orden en un cosmos que camiña inexorablemente en dirección a desorden. Você é unha illa de complexidade en un océano de simplicidade. Você é un momento de consciencia en unha eternidade de inconsciencia. E ese momento importa. Non porque durará para sempre, non porque será lembrado eternamente, mas porque existe agora. Lembra como comezamos esta xornada? Ollando para o seu noturno, contemplando as estrelas, facendo preguntas sobre o destino de tudo. E agora, depois de explorar a física da morte térmica, a evaporación de buracos negros, a expansión acelerada do espazo, os limites do coñecimento científico, voltamos ao mesmo lugar. Você, ollando para o seu, facendo preguntas. Mas agora você sabe algo que non sabía antes. Você sabe que as estrelas que ve non van brillar para sempre. Você sabe que o universo está mudando, evoluindo, camiñando en dirección a algún estado final que talvez nunca possamos entender completamente. Você sabe que tudo é temporário, e talvez isso torne tudo mais precioso. Porque se tudo durasse para sempre, nada seria especial. Se as estrelas brilhassem eternamente, não haveria urgência em observá-las. Se a vida fosse infinita, não haveria razão para valorizar cada momento. Mas tudo é finito.
As estrelas vão se apagar. A vida vai terminar. O universo vai morrer. E isso torna cada momento, cada experiência, cada pensamento, cada conexão insubstituível. Você está vivo agora, consciente agora, capaz de contemplar o cosmos agora. E esse agora é tudo que realmente existe. O passado é memória, o futuro é especulação, mas o presente é real. E neste presente, você é parte de algo extraordinário. Você é parte de um universo que começou em um ponto infinitesimalmente pequeno há quase 14 bilhões de anos, que se expandiu e esfriou, que formou átomos, estrelas, galáxias, planetas, que xerou vida, consciencia, civilización. Você carrega en seu corpo os elementos criados nos primeiros minutos após o Big Bang. Você é feito de átomos forxados no corazón de estrelas que explodiron bilhões de anos atrás. Você é literalmente poeira estelar que se tornou consciente. E un día, tal vez en bilhões de anos, tal vez amañá, você deixará de existir. Mas até lá, você está aquí. E enquanto estiver aquí, você pode facer perguntas. Você pode buscar respostas. Você pode se maravillar co misterio e a beleza do cosmos. Você pode ollar para o seu noturno e saber que está ollando para o pasado. Que a luz das estrelas viaxou por anos, décadas, séculos, para alcanzar seus ollos. Que algunhas desas estrelas xa morreron, mas súa luz aínda brilla. Você pode contemplar o futuro distante. Imaginar un universo sen estrelas, sen planetas, sen vida. Un océano infinito de partículas isoladas en un vacío frío e escuro. E você pode perguntar, o que iso significa? Por que estamos aquí? Qual é o propósito de tudo iso? E a resposta honesta é, non sabemos. Tal vez non haxa propósito. Tal vez o universo sexa apenas un acidente cósmico, un evento aleatorio sen significado ou intención. Ou tal vez o propósito sexa algo que criamos. Tal vez o significado non sexa algo que descobrimos, mas algo que construímos a través de nosas ações, nosos pensamentos, nosas conexões uns com os outros. Tal vez o fato de que podemos fazer essas perguntas seja em si mesmo significativo. Talvez a consciência, a capacidade de contemplar o cosmos e nosso lugar nele seja o propósito. Ou talvez não haja resposta. Talvez algumas perguntas sejam mais importantes que as respostas. Porque no final, não é saber quando o universo vai morrer que importa. É o fato de que somos capazes de facer esa pergunta. É o fato de que, por un breve momento na historia cósmica, a materia se organizou de unha forma tan complexa que pode contemplar seu propio destino. É o fato de que você está aquí, agora, consciente, vivo, capaz de se maravillar con a vastidão e o misterio de tudo. E tal vez, apenas tal vez, iso sexa suficiente. O universo vai morrer. Iso é quase certo. Mas quando? Como? O que acontecerá no fin absoluto? Esas perguntas poden non ter respostas definitivas. Pode haber limites fundamentais para o que podemos saber. Pode haber misterios que permanecerán misterios para sempre. E tal vez iso sexa apropiado. Porque se soubésemos tudo, se non houbese máis perguntas a facer, se non houbese máis misterios a explorar, o que nos restaría? A busca por coñecimento non é apenas sobre encontrar respostas. É sobre a xornada. É sobre o proceso de questionamento, observación, teste, refinamento. É sobre ollar para o seu noturno e se perguntar: o que está lá fora? Como tudo comezou? Como tudo vai terminar? E enquanto houver consciencia no universo, enquanto houver mentes capaces de facer esas perguntas, a xornada continuará. As estrelas vão se apagar. Os buracos negros vão evaporar. O universo vai esfriar e escurecer. Mas até lá, há perguntas a facer. Há misterios a explorar. Há maravillas a contemplar. E você está aquí para facer parte diso. Agora, neste momento. Neste breve e precioso momento de consciencia en un cosmos vasto e antigo. Entón olle para o seu.